A arte floral de Pontareas tivo un papel destacado hoxe na visita do Papa en Madrid. 16 alfombras de flores vestiron a Rúa Alcalá. Utilizaron 30.000 carabeis brancos e amarelos principalmente para elaborar estes adornos efímeros ocupando un total de 500 metros. Un centenar de voluntarios e 24 membros da Asociación de Alfombristas de Pontareas foron os encargados de crealas. Nos estivemos desde as 8 da tarde, que empezamos, que estiveche con nós onte facendo o marcaje e acabamos como ás 4:30 da mañán. Ás 4:30 da mañán recollemos todo, quitamos todo, xa a xente estaba cansa e xa nin dormimos, xa coa emoción de voltar e ver o proceso. Ola, boa tarde. Pois precisamente, ademais de Madrid, tamén Ponteareas amenceu engalanada de alfombras florais para a celebración da súa festa máis importante, a do Corpus. Centos de persoas admiraron esta mañá as elaboradas creacións da súa efémera vida previa ao paso da procesión. Fantástico, unha tradición que merece moita pena e é moi recomendable. Todo o mundo debería estar aquí e ver a maravilla que fan aquí. E de novo temos novas tráxicas das estradas. Nesta ocasión sucedeu en Ponte Caldelas. Unha persoa perdeu a vida ao saírse da vía o coche que conducía. O outro ocupante do vehículo foi trasladado ao hospital. En Lugo, polo menos media dúcia de vehículos foron forzados no barrio de Albeiros. Ademais dos desperfectos causados, os ladróns afanáronse en levar balizas V16. A Policía Nacional ten aberta unha investigación para dar cos presuntos autores. Hai unhas semanas pasaron a cousa semellante noutro barrio e as dúas vagas de roubos poderían estar relacionadas. Debe ser pola noite, pero xa pola mañá cedo xa están varios coches cos cristais rotos. Realmente tú ves todo revolto, cando pasas por aquí ves os coches por dentro, está todo revolto. Claro, non sei o que levan, o que non. 48 edicións da Semana Verde en Silleda, o gran certame multisectorial do comercio e o ocio do noroeste, onde ademais das vistas aos expositores, os visitantes poden gozar de multitude de actividades, Alejandro. Sí, Alberto, edición número 48, edición de récord, xa que ao longo destes días deronse cita aquí neste recinto feiral arredor de 800 expositores. Só durante a xornada de hoxe agardan que pasen por aquí arredor de 47.000 persoas. Nuns minutos no Galicia Noticias debullamos o que deu de sí esta Semana Verde. O xuízo pola traxedia do Villa de Pitanxo está máis próximo despois de que a Fiscalía entregara o escrito da acusación e solicitara a apertura de vista oral. O Ministerio Público pide 9 anos de prisión pro capitán, o director xeral da Armadora e máis o responsable da frota. As familias das vítimas recibiron o escrito da Fiscalía con satisfacción porque o relato coincide cos argumentos que eles veñen defendendo dende hai 4 anos. 9 anos de prisión por 21 delitos de homicidio imprudente, un delito de lesións imprudente e outro contra os dereitos dos traballadores. É a pena que solicita a Fiscalía para cada un dos 3 acusados pola traxedia do Villa de Pitanxo, o capitán, o director xeral da Armadora e o responsable de frota. Tamén pide inhabilitalos pro exercicio da profesión de patrón e para xestionar empresas pesqueiras. Incide o Ministerio Público no groseiro desprezo pola vida e a integridade física dos tripulantes do buque por parte dos acusados e a compañía Armadora por múltiples motivos. Estaban traballando nunha zona onde tiñan prohibido pescar. Fixeran modificacións ilegais no buque para levar máis combustible e capturas. Considera que o capitán realizou unha virada sen as debidas precaucións nunhas condicións meteorolóxicas moi adversas e deu a orde de abandono do buque demasiado tarde. Os armadores, o Ministerio Público responsabiliza os de incumprir coas exixencias de seguridade e saúde dos traballadores.
Non fixeran simulacros de emerxencia, non había escaleira en estribor e os traxes de inmersión e chaleques estaban nos camarotes, onde a maioría non puideron collelos. As familias das vítimas aplauden este novo paso cara á celebración dun xuízo que levan esperando 4 anos. É un paso máis hacia adiante, a carón de que estamos máis perto da celebración deste ansiado xuicio e que haia unha sentencia xusta pois para as 21 vítimas e para toda a familia do mar. Reciben con satisfacción que a Fiscalía asuma as conclusións, informes, testemunhas e argumentos que eles levan defendendo desde o inicio do proceso. Estes 4 anos sempre a xustiza e os informes periciales sempre nos deron a razón ás vítimas e ao terceiro supervivinte e temos a confianza de que tamén vai ser así cando se celebre o xuizo e cando sexa a sentenza. A Fiscalía solicita a apertura de xuízo oral e pide sexan chamados a declarar os superviventes Samuel Cuesi e o sobrinho do capitán Eduardo Rial, ademais dos mariñeiros do Praia de Menduiña 2 e Río Caxil que faenaban na zona durante o naufraxio. En Ponte Caldelas, un home faleceu e outro quedou ferido de gravidade tras saírse da vía o vehículo no que viaxaban. O finado non levaba posto o cinto de seguridade, Raquel. O falecido duns 30 anos, natural de Soutomaior, é o condutor do coche e o ferido grave o copiloto. Arestora permanece ingresado na UCI do Hospital Álvaro Cunqueiro cun pronóstico reservado. Foi contra as 11:30 da noite deste sábado por causas que se descoñecen e que se investigan neste quilómetro 6,6 desta estrada Pontevedra 244, a que une Ponte Caldelas e Soutomaior, cando o vehículo saía da vía, invadía o carril contrario e caía por este terraplén profundo duns 20 metros. A uns 3 metros impactaba o coche cunha árbore. Os bombeiros do Morrazo non tiveron que escarcerar a ningún dos dous ocupantes, pero sí utilizar medios de rescate para trasladar tanto o falecido no acto como o ferido grave á altura desta estrada. O equipo de investigacións de sinistros de Pontevedra, o EIS, traballou sobre o terreo toda esta mañá para esclarecer as causas do accidente. E xa sobre as 11:15 da mañá, o vehículo era retirado do lugar do sinistro. Grazas, Raquel. Mentres en Lugo, a policía ten constancia de roubos a media dúcia de vehículos que apareceron con desperfectos causados pola noite por persoas que os forzaron para facerse con obxetos guardados no seu interior. Esta vaga de roubos detectouse no barrio de Albeiros e hai un mes xa se dera unha situación bastante semellante noutra zona de Lugo. Estes cristais son os anacos das ventás dos coches que persoas descoñecidas estragaron en vehículos que estaban estacionados moi preto da igrexa de Albeiros, en Lugo. A situación repítese en ambos lados da vía. A Policía Nacional xa lle comunicou aos propietarios dos coches. Non nos enteramos de nada cando pasa, porque debe ser pola noite, pero xa pola mañá cedo xa están varios coches cos cristais rotos. Lamentan os veciños que ocurra esta situación que xera certa inseguridade. Un desastre. Isto hai que controlar máis o ambiente que hai. Desta volta, os roubos producíronse en Albeiros e Garabolos, na zona norte de Lugo, pero o mes pasado sucedeu o mesmo en varios vehículos estacionados en Fontiñas. A veces cogen y rompen una tira de coches, los cristales, los espejos, y no se entiende por qué actúan de esa manera. A Policía Nacional ten aberta unha investigación para dar cos presuntos autores. As balizas V16, as luces que desde hai uns meses hai que utilizar para advertir dun vehículo accidentado na calzada, poden estar detrás desta vaga de roubos. Realmente tú ves todo revolto, cando pasas por aquí ves os coches por dentro, está todo revolto. Claro, non sei o que levan o que non. En todo caso, os desperfectos causados nos coches son graves e os autores poden enfrontarse a unha pena de 1 a 3 anos de cadea por un delito de roubo con forza. Nunha aldea de Rois, na estrada que une Santiago con Noia, os veciños piden medidas para disuadir os condutores que pasan a toda velocidade. Xa houve un atropelo mortal e varios accidentes con danos materiais nunha vivenda. A aldea de Martelo está ao pé da estrada comarcal que une Noia con Santiago. Só quedan 9 habitantes, a maioría son maiores de 80 anos que viven atemorizados pola velocidade alta á que pasan os coches. Tiñamos unha señal de 50 que a retiraron en algún momento, non sabemos moi ben por qué, entonces a partir de que retiraron a señal de 50 e puseron a de 70,
a debacle foi tremenda, foi abismal, non? De feito, agora este que vai pasar, pois claro, ao vernos aquí, pois amainou un pouquiño. Di que cando abriu a autovía notaron para ben, pero últimamente volve a haber moito tránsito diario de coches, motos e camións e pouco respeto. Tuvemos un atropello mortal, varios accidentes, a valla desta casa que ven ali ao frente é a cuarta valla desde que se puso a primeira, este é a cuarta que levan por diante os coches. O portal do garaje que está un pouquiño máis abaixo é o segundo, non, o terceiro. Botan de menos as patrullas de tráfico que pasaban a diario cando a velocidade estaba limitada a 50. Queremos que o organismo que lle competa, pois que poña algún tipo de solución a este problema que nós temos aquí, que eu penso que é grave. Podemos evitar que ocurra unha desgracia que tarde ou temprano vai ocurrir, pois non sei, se unhas bandas, un semáforo, algo que poña un pouquiño de orden en isto, porque é a anarquía total. José Luis apela tamén á responsabilidade dos condutores. Os taxistas de Vigo están instalando sistemas de videovigilancia nos seus taxis. Toman esta medida ante a vaga de roubos que se está producindo durante as últimas semanas en coches estacionados en distintas rúas da cidade. Deste xeito, queren aumentar a seguridade da súa ferramenta de traballo. O último roubo tivo lugar durante a noite nun vehículo que estaba aparcado na rúa e que o taxista comprara había 2 semanas. O asaltante rompeu a ventanilla e a porta a pedradas e marchou con todo o efectivo que atopou no coche. Ante esta vaga de roubos, o sector toma medidas. Os compañeiros están pondo medios tecnolóxicos para a grabación de imaxes dentro do vehículo na parte dianteira. Parte dianteira cara a tema de seguros e accidentes, que é un problema grave que temos por outro lado, interior precisamente para isto, para tanto situacións conflictivas con pasaxeiros na noite ou para tema de peligro, como nese caso, dispor de un soporte pallaxo das autoridades a solucionar antes os temas. En Vigo, unha gran parte dos taxistas xa teñen instalado o sistema de videovigilancia. Evidentemente nos dá maior seguridade. Es unha medida disuasoria e yo pienso que incluso debería estar subvencionada y obligarnos a ponerlos todos. No la tengo, pero mis compañeros que la tienen, ya hubo varios casos de robo y se dieron cuenta de que, se ha identificado a las personas. Hombre, sí, yo creo que sí que es importante que una persona que ve que está grabado, o sea, que están grabando, que se lo piensa 2 veces si tiene que hacer algo. Creen que a medida é moi necesaria para aumentar a súa seguridade e a do seu vehículo. Ten un efecto disuasorio cara, entendo eu, os comportamentos, vamos a decir, anómalos, entendemos que funciona así, tamén cara aos temas de diario e o ter un soporte de imaxes dalle máis tranquilidade ao compañeiro no seu traballo e, evidentemente, en caso de perigo. As cámaras son totalmente visibles no interior do coche que, ademais, vai sinalizado cunha pegatina. Seguimos en Vigo. Os veciños do barrio de Teis denuncian que seguen padecendo unha praga de cascudas. Aseguran que levan meses con este problema e que cada vez lles entran máis insectos nas casas. Nada máis poñer un pé na rúa, isto é o que atopou un veciño do barrio vigués de Teis. Un bo número de cascudas xa mortas pegadas a un sumidoiro. Pense moitos, dende que hubo o problema ca basura, apareceron moitas, pero de normal, xa cando ven a calor, por esta zona hai moitísimas, e mesmo os nenos xogando abaixo, se ven bastantes. Nosotros ya hemos llamado por cucaracha, hace tiempo hemos llamado por ratas. Tendrán que hacer algo, si no, al final los niños son los perjudicados. Nos garajes, sobre todo, que está cheo de cucarachas, é unha plaga, xa suben para as viviendas, claro. E iso teñe que tomar unha determinación, unha solución, porque senón vamos apañados. O problema esténdese dende hai tempo pola zona, dende o barrio das Flores, o grupo San Pablo ou a rúa Coutadas. Sí, é un tamaño considerable, sí. Así que si por esta zona eu teño visto moitas. Para hacer un churrasco, sí, negras, grandes, asquerosas, sí. Se ven en el parque, se ven en los garajes aquellos de allí atrás, supongo que en estos de aquí se verán igual. Hai que arreglar eso. Para os veciños, o peor é que as carrouchas xa aparecen no interior das vivendas. A miña casa xa non é a primeira nem a segunda que mato.
Temos as bañeiras e os lavabos tapados porque, eu polo menos por medo, porque e falando cos veciños e todo, sí. E logo sales a calle e as miras mortas da calle. E vivas, claro, mortas e vivas. Pola cociña, suben polos tubos de... Como se llaman os tubos? De desagüe. Sí, del desagüe. Baixen polas ventás. O sea, es una cosa bastante importante que hai que poner solución. Algúns sospeitan que a orixe da praga está nos sumidoiros da zona e reclaman solucións. Se son usuarios habituais do tren ou teñen pensado coller un estes días, tomen nota, as probas de seguridade das novas vías da estación intermodal da Coruña obrigan a suspender varias liñas clave. Ata o 26 de xuño, os trens rexionais a Santiago e Vigo e os media distancia a Ferrol e Lugo van ser sustituídos por autobuses. Entre os viaxeiros quedaba algunha persoa despistada. Voy a coger justo ahora un tren a Santiago, o sea que a ver si no tengo ningún corte. Pero no lo sé muy bien cómo está la cosa, sí que hay muchos cortes. Pero a maioría estaba informada dos cambios. Ata o 25 de xuño deixan de circular os trens rexionais que conectan a Coruña e Vigo-Guixar e tampouco funcionarán os servizos de media distancia con Lugo e Ferrol. A alternativa que ofrece Renfe é o autobús, ata Santiago pros usuarios da liña do Eixo Atlántico e ata Betanzos pros demais. Nos dous casos, os transbordos por estrada aumentarán a duración das viaxes. Pasa de media hora a unha, non é tan grave tampouco, pero notase. Digamos que unha época transitoria mentras non rematan estas obras e, bueno, esperando que rematen pronto e que despois todo funcione con normalidade. Son contratempos que asumen con resignación, igual que o caos de tráfico que se repite nas horas punta desde que entrou en funcionamento a estación provisional coruñesa. Un caos que agora se agrava porque xa non se permite a entrada de coches particulares na terminal ferroviaria. Ese é un pouco o problema, que ven cargado con maletas que non pode ir hasta ali, pois eu como a mí que xa vos pou velliño, pois é un pouco fastidiado. Xéranse un montón de colas e demais porque todos os coches que veñen a traer ou a buscar xente, ao final se crean aquí unhas colas tremendas. Espero que acabe pronto porque non son eu sola, hai moita xente que o di. A partir do 26 de xuño, as probas das vías ferroviarias da futura intermodal obrigarán a interromper toda a circulación de trens durante 15 días. Ata o 10 de xullo, a estación coruñesa estará pechada. De seguido, imos ata Ponteareas para gozar un ano máis das súas famosas alfombras florais. Nuns minutos aquí no Galicia Noticias. Hoxe as temperaturas subiron lixeiramente en todo o país e imos velo a través das cámaras da web G24.gal. En Portomarín loce o sol con algunha nube alta, nestes momentos están a 19 graus, pero a máxima prevista aquí é de 25. A situación en canto aos ceos no leste da provincia de Ourense é moi semellante. Iso sí, na rúa, de onde son estas imaxes, nestes momentos a 26 graus e van a alcanzar en breve os 30. En Lalín, día solleiro e 21 graus. A temperatura hoxe nesa comarca non vai subir máis. Na Costa da Morte hai máis nubosidade e temperaturas máis frescas. Vemos agora mesmo a praia de Lourido en Muxía. En estes momentos están a 18 graus. E rematamos o noso particular paseo co sol que bate con forza na Praza da Quintana en Santiago. Hoxe na capital alcanzarán os 25 graus. Ponteareas vive hoxe unha das súas celebracións máis emblemáticas, o Corpus, tras unha noite de intenso traballo dos veciños para ter todo listo este alfombrado floral, Andrea. Sí, milleiros de veciños de Ponteareas estiveron traballando toda a noite na confección desas alfombras florais que encheron de cor as rúas da localidade, unha tradición que ademais serve como punto de encontro entre diversas xeracións, xa que aquí participan unha chea de cativos e de cativas. Este ano, ademais, moito orgullo porque a Asociación de Alfombristas de Ponteareas tamén estivo presente en Madrid, enchendo a rúa Alcalá con por motivo da visita do Papa. Por riba destas alfombras xa pasaron coa procesión do Corpus tras a celebración da misa solemne. Ao longo de toda esta xornada vai haber aínda moita máis programación con actos relixiosos e pagáns que van culminar con a actuación da Panorama City. É un traballo tan grande, que é precioso, precioso.
é digno de verlo. Creo que é algo moi bonito para eles, que cando ven feita a alfombra teñen que sentirse súper orgullosos do que acaban de facer. La verdad es que es súper interesante, o sea, lo recomiendo 100%, 100%. Es moi bonito, espectacular. Unha tradición que merece moito a pena e é moi recomendable. Todo o mundo debería estar aquí e ver a maravilla que fan aquí. Mas estamos todos xuntos e facemos algo que é moi divertido e ao final ten un significado e está moi guai. Case medio século de Semana Verde de Silleda, un clásico da primavera en Galicia que é realmente o gran certame multisectorial do comercio no noroeste do estado, Alejandro. Sí, Alberto, edición número 48, edición de récord, porque ao longo de todos estos días deronse cita aquí alrededor de 800 expositores. E para debullar un pouco como foi esta Semana Verde, acompáñanos nestes momentos Ricardo Durán, director xeral da Fundación Semana Verde de Galicia. Ricardo, moi boas tardes, gracias por atendernos. Que balance facemos desta edición número 48? Moi boas tardes, pois a verdade é que estamos moi contentos porque ateigouse de xente o recinto, temos actividades en cada punto, e a verdade é que notamos que os expositores están moi felices, os visitantes tamén, e con ganas de ter un domingo que é o noso día grande, pois, bueno, pois cheo de animación, de ventas e de público satisfeito. Alrededor de 800 expositores, edición de récord, non? Como dicía. A verdade é que sí, desde fai 19 anos non tiñamos uns números deste tipo, e a verdade é que non chegamos a ningún teito, creo que o próximo ano poderemos subilos, e a verdade é que é unha evolución que levamos xa desde fai anos, estamos con moitas ganas de seguir este proceso de crecemento. Expositores de múltiples sectores, non? Sector primario, alimentación, pero tamén turismo e incluso beleza, non? Exactamente, todos eses sectores están representados, ademais de decoración e ademais de 200 actividades que ao final atraen moitísimo público porque temos cabalos, perros, moutos, coches, cetrería, tiro con arco, ao final é case máis fácil decir o que non temos aquí en Silleda que decir o que temos. Pois Ricardo Durán, moitísimas grazas por atendernos, por xa vedes, este o ambiente agora mesmo aquí neste recinto feiral de Silleda estará aberto ata as 9 da noite, así que aqueles que queiran aínda se poden achegar durante esta tarde. Grazas, Alejandro. E hoxe imos amosarlles un impresionante castiñeiro do Irixo que está incluído no catálogo de árbores senlleiras de Galicia. Entre 200 e 250 anos cifran os expertos a idade deste castiñeiro, que está oculto no corazón dun souto rodeado de carballos no monte comunal de Surribas. Moitas xeracións conviviron con el e sacaron proveito dos seus froitos e da súa madeira. Eu acórdome de haberme metido aí dentro moitas veces, agora pois xa non se pode, pero bueno, hai que cuidar. Eu non me acordo de tevelo tan grande como agora, que debeu dar vigas para casas incluso, ou cousas así, o sea, que antes era do que Ahora faise todo de hormigón, pero entonces era todo de árboles. Só un veciño vive agora no pobo. Os descendentes dos antigos moradores promoveron a súa inclusión no catálogo de árbores senlleiras de Galicia. Seus 5 metros de diámetro, 9,6 de perímetro, ademais da idade e da súa feitura, ben o merecen. Viñeron a ver e dixeron que sí, que estaban as condicións para entrar no catálogo. No momento non necesita nada, que hai que deixalo tal e como está, que incluso non se lle quiten nin as ramas secas, nin nada de nada, nin o musgo, que del, e de momento que o deixemos tal e como está, que non se ande tocando. Os comuneiros accederon a unha subvención de 3.000 euros que deu Medio Rural para acondicionar os accesos e instalar sinais indicativas e un panel informativo. É que se non hai letreiros aquí non se chega, aunque do pueblo aquí é cerca, pero bueno, é un paseo moi bonito, todo o que queira vir, pode coller castañas, pode coller setas, pasar unha tarde aquí cun bocadillo, unha mañá. Eu sei de xente que veu velo xa, e iso pois, é un beneficio para o pueblo, me imagino. Eu para min, polo menos. A min faime alegría de saber que aquí ven xente de outros sitios, e que o ven e que lle gusta. Un exemplar máis que engrosa a lista de 177 incluídos no catálogo de árbores senlleiras, que protexe as ollas do patrimonio botánico do país. A familia de Valle Inclán cede ao Museo de Pontevedra a colección privada do escritor. Inclúe pezas persoais e documentación inédita que van quedar expostas de xeito permanente. É o molde da máscara mortuoria que o escultor Asorei fixo do seu amigo Ramón María de Valle Inclán acabado de falecer. Forma parte, xunto a pinturas, fotografías, obxetos persoais e domésticos, da colección privada do escritor.
Protexida pola familia durante case un século, agora pasará a ser custodiada de xeito permanente polo Museo de Pontevedra. Casi 3 anos de negociación, discreta, seria, na que o que nos queríamos e o que querían eles era que o legado de Valle Inclán fose exposto e fose disponible para todo o mundo, para ser estudado, para coñecer esa figura tan universal, tan poliédrica. Caricaturas, manuscritos inéditos, correspondencia con outras personalidades da cultura, un conxunto patrimonial para contextualizar, entender e divulgar a figura dun galego universal. Vai haber un espacio habilitado para estudiar a figura de Valle Inclán, para coñecer a figura de Valle Inclán, e iso, ligar o nome de Valle Inclán ao Museo de Pontevedra, Pontevedra e a Galicia, creo que redefine non só o museo, sino a figura propia de Valle Inclán. Toda a herdanza está destinada a ser repartida, dixo seu neto, froito dunha operación que se achega aos 290.000 euros. Esa herdanza será patrimonio de todos.